Dende o pasado mes de decembro, os 20 alumnos traballadores que forman parte do Obradoiro de Emprego Taume 6, compartido polos concellos de Ribeira e Portodosón, están a recibir formación e práctica nos módulos de carpintería e moble en actividades auxiliares en conservación e mollora de montes. Temos 10 alumnos na especialidade de carpintería e 10 alumnos na especialidade de forestais. Estamos moi contentos co traballo que están facendo porque son grupos que son moi variopintos en idade e se acoplan moi ben. Temos xente dende 20 anos ata os 60, 60 e pico e a verdade que traballan conxuntamente moi ben, moi ben. A falla xa de poucos meses para o remate da súa experiencia, acabarán en setembro, recibiron hoxe unha visita especial, a dos alcaldes e representantes municipais de ambos os dous concellos, para comprobar o resultado das obras que están a levar a cabo actualmente. Neste caso, a mellora da varanda do Paseo Marítimo da Corna en Palmeira ou a conservación de espazos e zonas forestais na Guieira. É importante esa colaboración que vai a seguir, que temos xa outros obradoiros previstos en marcha este ano, como de albañilería e tamén de novo outro de cociña, e o verdadeiramente importante destes obradoiros, e así yo quero facer chegar a todos aqueles que ao final acaban sendo alumnos, non están no feito de estar cotizando ou traballando 6 meses, sino na posibilidad que dá de seguir traballando moito máis tempo. Profesións como a de carpintería son moi demandadas e esta oportunidade que dá o mercado laboral eu creo que o importante é que acollan, que a abracen e que podan, gracias a eso, conseguir traballo. Pois a verdade que estamos moi contentos, xa, como ben dicía Manuel, este é o sexto obradoiro que levamos en colaboración e a verdade que todos foron moi bons, pero eu creo que este en especial, pola información que nos están dando tanto de forestal como de carpintería, a verdade que moi ben. Pero a experiencia pretende ir máis alá. E unha vez que conclúa o obradoiro abrirase un prazo para que as empresas poidan contratar ao alumnado. A Xunta outorgará subvencións por traballador de 1.500 euros para un mínimo de 3 meses, para fomentar así a súa inserción laboral.